Ola, de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista. Hoxe imos falarlles no preguntoiro da Semana Santa, porque aínda que faltan casi un par de semanas para que chegue a Pascua, queremos ir quentando motores. Imos facelo co presidente da Xunta de Confrarías de Santiago, Manuel Souto. Boa noite. Ola, boa noite. Faltan aínda uns días, pero supoño que xa estarán os nervios a flor de pel nas confrarías. Sí, a verdade é que, bueno, estamos, sobre todo, como comentábamos hai un momento, polo tempo que temos que este ano, a verdade é que a climatoloxía non nos acompaña nada. Entón, a 11 días que xa estamos, pois xa estamos temendo que, bueno, a ver rezando, a ver se escampa. Pero, bueno, esperaremos que todo quede en frío, que pase o frío, que veñan uns días normales e, bueno, pediremos a Santa Clara tamén, se fai falta, que nos bote unha man para conseguilo. Nunca choveu que non escampara. Tamén é verdade. Sí, que xa, chuvia, xa levamos bastante tempo, terá que vir en algún momento sí, o sol. Ese é o que estamos pensando todos sempre, pero a verdade é que depois de chuvia volve máis chuvia, pero bueno, alguna vez parará, esperemos que se xa ahora. Bueno, pensando en que pare, vostedes nas confrarías xa teñen todo atado e ben atado para a celebración da Semana Santa, que, bueno, primeiro o pregón, é o primeiro acto así importante, digamos, da Pascua Compostela, non? Efectivamente, o pregón, que será este próximo sábado, ás 8:30 da tarde na Iglesia de San Paio de Antaltales, será feito por José Manuel Díaz, catedrático da Universidade Díaz Bustamante, catedrático da Universidade de Santiago. Logo habrá un pequeno concierto tamén o mismo, e logo xa, na semana que ven, na siguiente, o vernes primeiro, que é o vernes de Dolores, que xa a primeira procesión xa a calle. Entón, aí xa empezan os actos todos, hasta pasado xa o domingo, que é o domingo da Resurrección. Primeira procesión, a das Dores, como dicía vostede, despois son un total de 16, non? As que van recorrer as ruas de Santiago. Das 16, somos 13 confradías de Santiago, hai 3 que repiten, efectivamente, son das 6 procesiosas que hai. Cal diría vostede que é a máis importante de Compostela? Non vale tirar para casa, neste caso? Non vale tirar. Desde o momento que estamos aquí, todas son importantes. Lógicamente, cada un temos unha propia, todos destacaríamos a nosa, pero non podemos facelo. Entón, cada unha ten a súa particularidade, e todas son bonitas, e todas non vamos a destacar ninguna unha sobre a outra. Entre esas 16 procesións, hai algunha novidade este ano en canto, pois non sei, a percorrido, a imaxes que vayan as procesións, hai algunha novidade? Non, a verdade que penso que a esta fecha non hai ninguna novidade. É dicir, a novidade, por parte, non sabemos se todavía as cofradías, cada unha pode sacar unha novedade que todavía teña. A novedade, por parte da Xunta de Cofradías, foi este ano que sacamos o cartel de Semana Santa o día 14 xa de febreiro, para darnos a conocer un pouco máis, antes, con tempo, ao inicio da cuaresma. E, por outro lado, tamén nos promocionamos fora de Santiago. Promocionamos nas feiras en Madrid, en Barcelona, en Berlín, a través do Concello. Queremos que se nos conozca fora, e que a xente, cando veña a Santiago, pois teña, aparte de ver unha cidade moi bonita, que tamén sepa que é Semana Santa. Humilde, pero tamén hai. Entón, máis para adiante sería cousa de pensar en que veñan a ver a Semana Santa aquí, pero iso xa é moito pedido. De momento, que veñan a Santiago e, de paso, que disfruten da Semana Santa. Sí, porque estamos sempre aí loitando, non? Para dar a coñecer a Semana Santa de Santiago. Levamos uns anos xa intentando revitalizala, pero aínda non lle damos feito fronte, non? A outras vilas galegas, como Ferrol ou Viveiro. Eles son outra división, digamos, outra división distinta, e nós non podemos enfrentarnos a eles, non. Vamos a aprender o que fixeron eles ben, tratar de reproducirlo e ir pouco a pouco ganándolle terreno. Cada diferencia sexa cada vez menor, pero vamos, todavía chegar a ese nivel ainda non podemos. Se conseguimos acercarnos, tamén as institucións nos axudarán un poquinho, entón esa diferencia cada vez será un poquinho menor. Que puntos fortes ten a Semana Santa de Santiago para iso, para intentar un pouco facerlle fronte á competencia de outras vilas? Unha, supoño, co escenario, non? Porque aí casi que lle gañamos. Por suposto, eso é o máis importante. Santiago, además, todas as procesións van polo casco bello, o escenario é magnífico. A cidade en sí é unha cidade, bueno, eclesiástica, estamos rodeados de tradición por todos os lados. Por lo tanto, que nos vai falta ahora mismo? Pois que a propia xente, primeiro, os propios cofrades nosos participen.
é unha peculiaridade, pero é dicir, a mí dicen, bueno, pues por un non se nota, sempre estamos co mismo, e ao final sempre a mitad non desfilan ni a mitad dos que somos. Entonces, que participen, que crean a Semana Santa. E despois a toda a cidade de Santiago, pues, que tamén que participen da súa maneira, indo a velas. Sencillamente, que non, pois é un ánimo para os que están traballando aí todo o resto do ano, que ao final salga ben, haya moita xente na rúa. Non? Supoño que un pouco a mola, non? Que os de Compostela vayan ver a Semana Santa as procesións desas vilas que citábamos e non se queden a ver as nosas. Por suposto que sí, pero tamén é comprensible. Tamén teñen todos detrás unha familia que tamén tira a veces, entonces bueno, pois hai que cumplir un pouco con todos, e a veces darlle de ir a esos sitios. E, aparte, bueno, tamén é bo, tamén conocemos outras cousas, non? Entón, é o que decíamos antes, quizás nos axuden a melloráranos. Hai que aprender sempre dos que fan mellor que nós. Bueno, a Semana Santa este ano, para iso, para atraer a xente, optou por modernizarse, botar mandas novas tecnologías, non? Sí. Salientaban vostedes na presentación dese programa. Sí, botamos man de Facebook, de Twitter, todas as procesións van a ser tuiteadas, é dicir, vai haber en directo unha persona que vai ir contando que acaba de salir, por onde vai circular, todas as novedades vai ir contándoas. Ao mesmo tempo, temos unha página web que xa está funcionando, semanasantasantiago.com, hai un código QR que leva directamente tamén a esa página web. É dicir, sabemos que moita xente ahora é reacia cos móviles a mirar papel. Entón, se o poñemos a través de para smartphone, todo isto, bueno, pues a mellor algún máis anímase a conocernos un poquinho mellor. ¿No? Esa é a pretensión. E vamos a ver si, bueno, estes días tamén se van a colocar nas rúas os que chaman mupis nas paradas dos autobuses, todo isto, para dar un pouco máis de publicidade. E, bueno, a ver si, entre todo, somos capaces de conseguir que se conozca un pouco máis e que... Sobre todo entre a xente nova, non? Que, ao fin e ao cabo, é que máis domina as redes sociais. Sí, é un pouco dirixido hacia eles, realmente, non? A única forma de chegar, como decía, o papel non chega, pois, por tanto, a ver se pola curiosidade solamente de ver o que hai aí, bueno, pois se van animando e van participando un pouco, de boa maneira. E daba vostede antes tamén o papel das administracións, non? Digamos, do apoio que teñen que prestar a Semana Santa, atoparon colaboración. Bueno, atopamos colaboración este ano no Concello de Santiago. A verdade que sí, todos nos puxeron todos os medios a súa disposición, a verdade que sí. Non encontramos en outros organismos, entonces, bueno, e o Concello sabemos tamén que están un pouco ahora mismo limitados en canto o que axuda que poden prestar. Encima nos, de todos os acontecimientos que hai, quizás seamos os ser máis pobres, non? Os máis pobres de todos, o que menos levamos. Pero bueno, pouco a pouco temos que demostrar que con eses poucos cartiños que nos dan podemos mellorar, vamos mellorando cada ano en ano, entón iremos conseguindo algo máis. Ahora, diputacións, xunta, de aí sí que nos sacamos, abastecémonos solamente dos nosos bolsillos. Corren malos tempos, non? Para ir petar as portas das administracións. Ahora mismo non hai un duro para casi nada, bueno, entonces para nós tampouco hai. Bueno, entón os gastos corren a cargo dos cofrades, non? Dos cofrades, cada un, efectivamente. Se sufragan os gastos, cada cofradía sufraga todos os gastos a través de unhas cuotas que den os seus cofrades, que participan según as súas posibilidades. Eso é, digamos, de aí onde sale. O apoio institucional solamente que é de carteles, solamente para darlle unha pouca promoción á Semana Santa. Pero non van a parar en absoluto as cofradías. As cofradías sufragan os seus gastos internamente. E canto custa? Non sei se hai unha cifra estimada de canto custa sacar unha procesión á rúa. É moi variable. Desde que unha banda pode costar un montón de 1.000 ou 2.000 euros sacala, as flores, hai un montón de gastos, velas... Non podría cifrar... Non podría cifrar, a verdad... depende da cantidad de cofrades que saca a calle, tamén pues, sacará un gasto máis grande ou menos grande. Eso é moi difícil, a verdade, que cifrar, porque van desde moi pouco hasta moito, a verdade, que hai moitas que se gastan máis de 6 e 7 mil euros. Supoño que tamén estarán apretando o cinto, non, as confrarías? Bueno, están apretando o cinto porque, bueno, lógicamente, o número de cofrades pues, está estancado, non medra moito, entón, por lo tanto, non temos tampouco demasiado...
demasiados ingresos a maiores do que había. Por outro lado, temos que os gastos cada vez suben máis, é todo máis caro, o cual, lógicamente, hai que reducir. Dicíamos que temos 13 confrarías, non? En Compostela, cantos confrades poden xuntar entre todos? Pois, calculamos, se facemos unha media de 300 confrades, máis ou menos, por confraría, uns máis, outros menos, pois tendremos alrededor dos 4.000 confrades aproximadamente. Que tampouco é moito, tendo en conta os habitantes que temos en Compostela, non? Tampouco é moito, pero bueno, Santiago sabe que tamén é unha poboación, ten unha poboación flotante moi grande. Bueno, hai moita xente que non reside aquí, enda que este no curso, etc. 4.000 confrades activos, que nos axudan hai moita xente máis. Pero non son cofrades. Pero bueno, activos entre aspas, non? Porque vostede dicía hai un momento que hai moitos que son sí. Reacios a sair á rúa nos días da Semana Santa. Sí, non reacios, sino que, bueno, lógicamente, lles piden salir de vacacións, eses días son uns días de relax tamén nos traballos, entonces, por lo tanto, bueno, todos temos unha familia detrás, dicen, vamos a irnos de vacacións, este ano non podemos ir, bueno, pues, o sea, isto é o que pasa normalmente, pero bueno, vamos a ver si conseguir todo o pleno que todos os anos é imposible, sempre fallará a xente, pero bueno, vamos a tratar de que cada vez participe un pouco máis, dicir, vamos a dedicarle un pouco de tempo. E calquera que o desexe pode entrar a formar parte dunha confraría, cal é o proceso? Ningún, sencillamente desexalo, dirixirse a Xunta de Confrarías ou a propia confraría, e vamos, non lle pondrá ninguna pega por participar, ao contrario, serán benvidos todos os que queiran, non hai ningún obstáculo ni ninguna condición. Sobre todo comentábamos antes o da xente nova, non? Porque supoño que se notará un pouco o baixón, nese sentido. Sí, bueno, decíaxe que tamén está un pouco estancado, quizá, es decir, o baixón notámoslo quizá hai un par de anos máis, agora está un pouco estancado, pero tamén te comentaba que hai cofradías novas, como aquí en Santiago, por exemplo, a da Humildade, que está integrada prácticamente por xente moi nova, e que boca a boca vai traendo a novas persoas, non? Entón, bueno, este efecto é importante. Os demais, efectivamente, a xente nova é algo que nos costa traer, esa realidade, ¿no? Pero bueno, tampouco que se nos vaya, estamos aí quietos, ¿no? Stand-by. En todo caso, se chegamos hasta aquí, porque as confrarías hai algunhas que teñen moitos anos de historia, non? Sí. Se chegamos ata aquí, malo será que non se siga adiante, efectivamente, ¿no? Bueno, a máis antigua aquí en Santiago data de 500 anos, e a máis corta data de 5 anos, xa. Entón, bueno, pues, entre medio, móvense moitas, non? Móvense as 13, non? Por suposto, vamos a tratar de mantelo e melloralo, para iso estamos traballando. Bueno, 500 anos de historia, como dicía, de alguna confraría, cal é a máis antiga, por certo? A confraría do Rosario. É que está sale no programa este ano, que é anfitriona, e, bueno, é que leva, é que a urna sale o Viernes Santo, ¿no? O enterro, esa é a máis antiga. E hai piques entre confrarías, entre confrades ou non? No, ou hai bo entendemento? Hai bo entendemento, non, aí non hai, no, cada un, lógicamente cada un, se lle preguntas a 13 distintos, 13 che dirán, che contestarán distinto, é dicir, cada unha a mellor é a súa, pero bueno, é unha envidia sana, digamos. Leva vostede moi pouco tempo no cargo, non? De presidente da Xunta de Confrarías. Cal sería o seu desexo para o seu mandato, digamos? Que reto se marca? Bueno, pois o que te decía antes, dar a conocer a Semana Santa fora de Santiago, en Santiago, fora, pero a nivel que te decía, que quizá que veñan a Santiago, a xente que veña, que tiñe un aliciente máis para conocer Santiago, é que en algún momento dixeran, vamos a Santiago a ver a Semana Santa, eso sería o sumo, pero bueno, todos os pasos que se den para eso serían benvidos. Neste pouco tempo que leva no cargo, que colaboración está topando por parte das confrarías, bueno, son voluntariosas ou digamos que poñen moitos obstáculos? No, ao contrario, as confrarías participan, vamos, non teñen ningún problema. Este ano, aparte, temos un gabinete de comunicación que a verdad que estaba facendo moi ben, entón penso que están todos moi contentos como se está levando o tema, están informados de todo, que é o principal, e tampouco interferimos demasiado no traballo deles, co cual, o sea que é moi, moi cómodo de levar. Bueno, pues, o dito, que veña bo tempo, non? Que agora o importante que deixe de chover dunha vez é que poidan sair os pasos todos. Efectivamente, que salgan todos, a ver se é verdade. A ver se é certo. Pois moitísimas grazas e moita sorte. Gracias a vos.
Ata aquí chegou o noso preguntoiro doxe. Poden vostedes seguir informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Regresamos mañá con máis novas, xa saben, a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.